case 30 anos, para eso é un reto impresionante, non? Hai moi poucas actividades que se xan capaz de manterse tantísimo tempo, ademais de maneira vizosa. Estamos falando dunha festa que empezou sendo unha festa pequeniña, hoxe é unha festa de interese turístico galego, o que para a comarca, para o seu destino Costa da Morte, pois é unha cuestión moi importante, porque dinamiza economicamente non só o Concello de Vimianzo, unha actividade que nos dinamiza a todos os concellos do territorio e que dá valor tamén ao territorio. E segundo, pois, bueno, está un patrocinador privado, Estrella. Eu comentaba antes que cada vez que coincide a Deputación un concello a Baixa de Galicia, é que pasan cousas sempre boas e moi importantes, non? Por tanto, evidentemente, que tamén este aquí o patrocinador privado demostra que a festa é unha festa de interese turístico, pero que vai un poquinho máis alá, é que é unha festa importante non só para a provincia de Coruña, sino incluso para Galiza. E, bueno, non desexar que este castelo, que é a propiedade da Deputación, que xestionamos en acordo co Concello de Vimianzo, pois teña este evento ademais con un significado que non é só un significado festivo. Esta festa nace tamén da reivindicación, da necesidade de que a sociedade reivindique tamén os seus dereitos e os faga propios, daí nace esas revoltas irmandiñas no momento que nos demostran que o cando se une baixo o estandarte dunha causa xusta, pois tamén é unha oportunidade de ganar. Hoxe que está tan de moda reivindicar tempos que eu agardo que non volvan nunca, e que son prácticamente onte, por reivindicar tamén esas etapas históricas onde se estaba fraguando un momento democrático, parece-me importantísimo. Aquí misturamos gastronomía, que para nós sempre é moi importante na provincia, misturamos música, misturamos historia, misturamos turismo, misturamos producción económica e dinamización social, por tanto, é unha boa nova. Só agardar que a xente o pase moi ben, como sempre se pasa aquí, que se disfrute da festa con tranquilidade, con normalidade, pero con moita diversión. O cartel é un cartel impresionante, parabéns a tanto o Concello como a organización por conseguirlo. Podemos ver a Manu Chao, que xa fai moito tempo que non temos nada del por aquí. Dende a Deputación, pois, como sempre, seguiremos apoiando. Só unha cousa máis, remato. Este ano vai haber unha línea nova de promoción económica que ten en conta este tipo de festas culturales, históricas, de exaltación de produto. Por tanto, Vimianzo e as asociacións vanse poder acoller a esa línea, que é para concellos de menos de 50.000 habitantes. Por tanto, por aí tamén pode ser unha nova forma de inxetar diñeiro para seguir apostando por esta festa, que teña máis recursos e que siga sendo tamén un estandarte da propia Costa da Morte do Concello de Vimianzo. Nada máis, muchísimas gracias. Ben, pois, moitas gracias a Regueira, a Mónica Rodríguez, a Loreto, non se empeza polos apelidos de todos, Loreto de Estrella Galicia, Marta das Balso, Hosteleiros, Maica de Cherincas. Bueno, temos aquí a unha boa representación de todo o que fai posible esta festa, porque esta é unha festa feita por moitas patas, e unha das principais, efectivamente, é a veciñanza, porque esta é unha festa feita por veciños e para os veciños. Efectivamente conseguimos traer a Vimianzo, pois, un cartel que está á altura dos grandes festivais. Por fin podemos decir que sí, ben Manu Chao a Vimianzo. Manu Chao Acústico, pois, é un dos grandes nomes, xunto cos outros que fomos adiantando, que podedes ver tamén aquí no cartel. Pero, ademais de música, ben sabedes que está unha festa que ten moitas patas, tamén a dos pinchos irmandiños, a da hostelería, ten tamén o teatro coa propia representación teatral, pero tamén con moitas outras actividades que se desenvolven durante a semana. E no propio programa, pois, podedes ver que incluso a festa xa non se celebra nin dous días só, nin unha semana só, senón que a levamos prácticamente casi a todo o mes, porque a programación cultural municipal e as diferentes actividades que se van realizando, pois, van nos levar ata o propio sábado 15, ata o luns 17 de xuño, onde vamos inaugurar unha exposición na Casa da Cultura, xunto co grupo de estudos de arqueoloxía do territorio da Universidade de Vigo, na Casa da Cultura, e que tamén traen algo curioso, que son videoxogos clásicos en galego, que se van poder probar desde ese día ata a propia festa, cando se van levar os videoxogos para a festa. Despois tamén temos unha semana medieval. O Concello, pois, volve
a dedicar unha semana enteira a ir sementando semente irmandiña, a facer que as nenas e os nenos pois, tamén, por un lado, entendan a importancia histórica do feito da guerra irmandiña e tamén se vayan involucrando na festa xa desde moi pequenos. E tamén temos, por suposto, a Legua Irmandiña, que se presentaba esta mesma semana, que vai ter un percorrido renovado, para o que se están abertas as inscripcións na partida da nosa web. Por certo, unha das grandes novidades que vai haber este ano tamén é a propia web do Asalto. A partir do día de hoxe, pois, ides poder ver unha nova web con contidos renovados, fotografías, vídeos e curiosidades da festa ao longo destes máis de 25 anos de historia, 27 edicións, pois ides poder consultar en asaltocastelo.gal todas as novidades. Evidentemente non vou a contarvos agora todo o programa, para iso está tanto impreso como na web, pero sí que me gustaría destacar pois, as diferentes entidades de universidades, de grupos que traemos aquí a Vimianzo, como poden ser, pois, como se citaba, a Universidade de Vigo, tamén a Universidade da Coruña, a través da iniciativa Incude, que nos trae xogos durante toda a mañán do sábado, ou tamén o Club Falcata de Artes Marciais Europeas, que van facer diferentes demostracións de armaduras, de armas medievais e tamén de combate na Praza do Concello. A actividade, como dicía, despois xa vos contarando dos pinchos, pois xa se inicia tamén o propio martes dos pinchos, horario de mediodía e de tarde, e para amenizarlo haberá diferentes actividades. Unha das potentes, os xoves, cada vez vai collendo máis pulo, un desenterro gamberro de Santa Compaña, a Santa Compaña Irmandiña, que vai polas rúas chamando a rebelión e reivindicando a morte dunha campesiña que bueno, pois, todas esas ánimas das vítimas dos nobres pois volven á vida durante a tarde dos xoves. Xa o venres temos o Día Gordo, a cea medieval, cea para que xa están esgotadas as entradas. Este ano fixamos un esforzo especial por abrir moito máis a veciñanza as entradas e igualmente acabáronse en cuestión de minutos, pero aí temos medio milleiro de persoas que se van concentrar na volta do Maica pon cara de medio milleiro de persoas darlles de comer, pois claro que sí, con leva moito traballo, e bueno, aparte da comida, pois tamén vai haber a amenización musical, teatral, Maestra Tecla Negra, Ce Orquestra Fantasma, e ese vai ser o día que se suba ao escenario de Mondra e Monolius Dop. Eses dous grupos van a actuar, eso sí, con entrada libre, ata completar o aforo, que este ano, vendo como foi o ano pasado, pues, creemos que vamos a encher o aforo na finca que está ao lado do castelo de Vimianzo. Vai ser diferente do propio sábado. Esa, indo para o día grande, temos unha sesión vermú especial este ano, porque a parte de Coídos, que é o nome que utilizaron nesta ocasión Javi San Pedro e Xosé de Quinito, pois pues, íamos subir a Praza do Concello a un grupo que é histórico na música galega, como é a Kenya. A Kenya vai estar tamén no Asalto, ainda non o contáramos, é un grupo que ten unha dedicación, unha implicación especial tamén ca historia da Guerra Irmandiña, porque hasta lle dedicaron un álbum aos irmandiños. E xa, por eso, para rematar, na tarde do sábado, pois ben sabedes que hai citas que non poden faltar, o Asaltiño, a Irmandade Parroquiais da Terra de Soneira, esa unión de toda a comarca que facemos de Camariñas, Vimianzo, Zas, Laxe, se poden vir, parte de Cabana, pois todo ese territorio que antes era gobernado polo castelo, volven outra vez a reclamar a xustiza, e ao finalizar este desfile, será o pregón, cando xuntemos, xa nos vamos fora da Terra de Soneira, vamos a Tamoeche, porque o Festival Irmandiño de Moeche serán os encargados de dar o pregón este ano. Queremos convidar a irmandar aínda máis estas dúas festas irmandiñas. E finalmente, pois xa terminamos co orden musical, sería Flow do Toxo, que vai para a Praza do Concello para o desconcerto a partir das 8 da tarde. Ás 9 da noite será o concerto de Manu Chao, acústico. Este concerto, pois, ao traer tanta xente, vai ter a peculiaridade, unha que xa sabedes que con entrada, a entrada ina que retirar, pois na web do asaltocastelo.gal, tamén a partir dai darámbos unhas pulseiras e insistimos moito en que para evitar as acumulacións, pois unha que non se veña 5 minutos antes do concerto e tamén que se poida ir retirando a pulseira previamente. Imos ter un posto na Praza do Concello durante todo o día para que se poida ir retirando a pulseira e non esperar ata o último momento na porta do festival, e incluso tamén durante a cea medieval, pois tamén se poderá ir retirando esa pulseira do concerto de Manu Chao. Esa para terminar, pois despois do Asalto ao Castelo, Boicot, Sune, que é un concerto especial, porque vai ser o debut desta rapaza que se estivo ano pasado, ex integrante de UNSA, Yosune, o apelido tampouco vou dicir,
rematamos a con festicultores para este cartel que penso que bueno, que le deixamos unha de esa edición potente, esperamos que todo saia ben e agradecemos o apoio que nos dades desde sempre, desde un minuto un. E nada, agora vos deixo con as Balso, outra pata importante. Marta Miñones, gracias. Collero, a mí non me dixeron que tiña que falar, pero bueno, vou a improvisar algo. Bueno, aquí creo que son a única que leva formando parte da organización do asalto desde o primeiro asalto. Para mí é un orgullo ver como medrou e como se está respetando esta festa. O que foi un acto de rebeldía, agora convertíose no acto comarcal, creo que máis importante, bueno, cultural, máis importante da comarca. Con isto quero dicir que o noso patrimonio e a nosa historia, se escarbamos nela con moito mimo e con moito respeto, pode dar lugar a isto, a un acto totalmente desinteresado, sin ánimo de lucro e que xenera unha riqueza, pero non só unha riqueza monetaria, de remanamento, de veciñanza. Para min é un orgullo formar parte disto. E como anécdota, quero contar no cuarto asalto ao castelo, uns días despois, os que estábamos na organización, marchamos a Lalín a un festival que se chamaba A Foriada da Refeira das Mentiras, en Lalín, e estaba Manu Chao, e dixemos todos, jo, se algún día pudéramos traer a Manu Chao, a todo isto tiña 24 anos, se pudéramos traer o asalto ao castelo a Manu Chao, sería unha pasada, que pasada, bueno, ese é un soño. Mira, hoxe, a 2024, Manu Chao ven a Vimianzo para nós, é un soño cumplido. E nada máis, moitas gracias. Nada, nós simplemente dicir que os pinchos empezan con moito cariño o día 2 de julio, termina o sábado, sábado incluído. Esperamos que a xente que se agrupe e que veña a tomar os pinchos, que lle gusten, que faga a súa ruta e que disfrute da festa. Nós metemos o noso empeño total en que isto salga ben. Espero que teñamos o apoio de todos e que vos gusten a todos. Vale, lume! Todos e a todas, moitas gracias á organización por invitarnos un ano máis a esta presentación. Pois ben, para Estrella Galicia é un orgullo poder estar un ano máis colaborando, ¿no?, co asalto, unha festa tan icónica como é o asalto do Castelo de Vimianzo. Ademais, nos enorgullece poder colaborar non só a nivel económico, sino tamén a nivel social e cultural, xa que esta festa está en nosas tradicións, en nosas orixes. Al final está en todas as historias, ¿no?, que compartimos coas persoas, facendo que sea Galicia cada vez forme máis parte das súas vidas. Por iso, nada, non me queda máis que agradecervos e daros as grazas por seguir mantendo este espírito e será un impacto positivo en Vimianzo. Moitas grazas. Se oi ben, pero bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias, vicepresidente da Deputación, Regueira, por acompañarnos hoxe, representación de Estrella Galicia, as Balso e Cherincas, os teleiros, concelleira de Cultura e de Turismo, demais, Corporación Municipal. Moitísimas gracias, medios de prensa, que nos acompañades os aquí, técnica de Cultura. Bueno, gracias a todos e a todas por acompañarnos. Sin lugar a dúda, para nós este é un momento moi importante, a Concello de Vimianzo, a toda a sociedade, pois é un momento importante porque damos a coñecer, pois, toda unha programación de un gran traballo que se leva facendo, pois, como ben decíades todos os que me antecederon a palabra, pois ese magnífico traballo de que casi 30 anos, non? 30 anos, o decía o vicepresidente da Deputación, son moitos anos para estar traballando, crecendo e, sobre todo, algo que digo e que o sinto de corazón, pois, mantendo ese traballo en equipo, sobre todo, con esa creatividade. Porque, a verdade, escoitando agora a Manuel Rial, decía, cantas cousas, é dicir, canto traballo, cantas ideas, canto empeño. E eu creo que, pois, esas ganas,
esas forzas, non? De esa mezcla que tamén mencionaba algún, de historia, de patrimonio, pois eu creo que aquí, pois, en Vimianzo, na capital da Costa da Morte, pois eu creo que é un orgullo. Dende logo, dentro do Concello de Vimianzo, como coorganizadores, sinto e sentimos o nome do Concello de Vimianzo, pois, moi orgullosos de manter viva todo este traballo, non? Decía antes aí Marta, non? Nos seus 24, nos 24 ven unha mucha. Pois eu creo que iso é tamén o reflexo de todo ese magnífico traballo. Antes falaba, víase a cara de Maica, eu teño que dicir, o digo moitas veces, esa cea medieval, temos o noso faro, como digo sempre, o noso faro que é o castelo, gracias Diputación da Coruña, por deixarnos, non, disfrutar tanto del, presumir del e poder disfrutar en festas, pois, como é a CEA, como é o Asalto, con esa representación que se fai, con ese magnífico programa, esa programación que levades tanto tempo traballando e que dentro do Concello, dende logo, non nos cabe máis que seguir desde as áreas Concellería de Cultura e de Turismo, pois, seguir traballando, darlle gracias, dende logo, tamén aos traballadores municipais, porque, bueno, hai unhas áreas que toca máis que outras, pero, de logo, tamén hai un traballo forte, intenso, e no cal, pois, o noso compromiso de seguir traballando, como falabas, pois, cos campamentos, con todo ese apoio, e, dende logo, pois, tamén a parte fundamental, que é a parte gastronómica, os pinchiños que non faltan. Colabora con Regueira, vendo ese cartel destas horas, olla, prova non viña mal, non? Destas horas, hasta se agradecía. Como resume, pois, orgullosísima, en nome do Concello, un agradecemento infinito a todos e a todas que facedes posible. Diputación da Coruña fai un aporte moi grande, tamén hai que agradecelo. Estrella Galicia, moitísimas gracias, porque, bueno, todo é importante, ese apoio do sector privado, pois tamén, pois ese grande área, moi grande, tamén necesario. A sociedade en xeral, porque o decía de Santos, non? Eu creo que esa integración de toda a sociedade vimiancesa, sendo esta festa referente a nivel comarcal, provincial, eu creo que xa, nivel autonómico e máis, con ese reconhecemento da festa de interese turístico, eu creo que nos ten que orgullecer, temos que seguir traballando nesa línea, de arrimar todos, de arrimar esas forzas, esas ganas, porque creo que o traballo xa está aí, creo que temos, dende logo, é un referente a nosa festa, animo a que sigamos traballando pois con moitas ganas e con moitísima intensidade. Convido, que creo que isto se está gravando ademais en directo, convido a que, bueno, se saquen esas entradas para vir este festival, que veñamos a disfrutar, pois, destos pinchos sermadiños, de toda esa semana tan grande e tan especial ao Concello de Vimianzo. Creo que, non sei se me falta algo, pero agora estaba, tiño unha idea, creo que se me acaba de ir. Pero, bueno, dar as gracias a todos, a todas. Quedábame algo, de verdad, iba a soltar algo, pero agora creo que se me foi. A mí quedouseme algo, eh? Sí, douche, ven pa aquí, Marta, que vamos. Pero creo que estaba como antes. Mira, que nos estamos moi contentos de facer a festa, pero encantaríanos que os rapaces novos, e as rapazas novas, vinieran detrás e que nos recolleran, que colleran o relevo xeracional. Porque sempre teñen novas ideas e non están tan cansadas como a nós, non? Acabas de vir a Luz, co que quería decir. É que eu son Luz. De verdade. Luz, os teus 24, co de Mamu Chao, agora no 24, eu creo que tamén ten algo que ver. Se é casualidade. Bueno, quería que deixei para o final, que ora ouvir falar. Bueno, os agradecementos sempre son a todos e a todas que fan posible, porque todos arrimamos, como decía, e todos sumamos ese grande area, e non creo que se me quede nadie, eu digo de corazón, moitísimas gracias. Pero, sí que teño que decir, e con toda sinceridade, tanto as Balso como as Xirincas, quero darle un agradecemento especial. Levades traballando moitísimo, todos, pois, con ese bo traballo, ese bo facer, pois dovos os parabéns, dende logo, e que sigamos así moito tempo, dende logo, todo o apoio do Concello de Vimianzo, nora boa polo vosso traballo, por esa dedicación, por esa creatividade, por poñer en valor todo o noso patrimonio, toda a nosa historia, que non se cansen, aínda que se incorporen esas novas xuventudes, sin lugar a dúdas. Aí podemos contratar en prácticas para despois facemos os fixos en plantilla, verdad? Bueno, pois agora sí que nada máis. Moitísimas gracias a todos e moi bo día e vémonos nesa última semana de xuño e primeiros de xullo. Moitas gracias. Lume.